A Rúa Peonil de Boiro converteuse no mellor escaparate dos deportes náuticos con gran peso na localidade. A segunda edición das Xornadas Deportivas de Gealsa contaron coa participación do Club de Remo Cabo, a Escola Náutica Deportiva de Boiro e o Club de Piragüismo Rías Baixas. Precisamente aproveitouse este evento para homenaxear os deportistas deste club que veñen de participar co combinado nacional nos Xogos Mundiais celebrados en China. Celebramos a un grupo de deportistas que son un ejemplo para todos nosotros y un orgullo para Boiro. Desde Gealsa queremos felicitaros y agradeceros el esfuerzo que estáis realizando, no solo compitiendo, sino también formando a los futuros y futuras deportistas deste Club Piragüismo Rías Baixas. Estes mozos e mozas que tamén representaron a Boiro alán en China e están representando todo o mundo, darles parabéns, como non, ao Club Piragüismo Rías Baixas pola labor que están facendo e, bueno, darte as gracias, en este caso, a Gealsa polo apoio que está facendo o deporte en Boiro. Competiron na modalidade de barco dragón que debutaba oficialmente, conseguindo 2 medallas de bronce nas categorías DB8 Open e DB10. Foi un recorrido un poquinho longo, desde que fixemos o selectivo en maio, donde estes palistas máis o resto de compañeros ganaron a plaza para representar a España. Duro entrenamento hasta chegar a China. Ali vimos materializado todo o traballo que levan feito desde que ganaron a plaza. Darlle a enhorabuena, darlle as grazas por este metal en China e para o ano outro campeonato. Tras a recepción tivo lugar unha exhibición dos distintos equipos e embarcacións que as entidades quixeron sacar á rúa para dar a coñecer ao gran público o seu traballo. Foron moitos os que se animaron a poñer a proba as súas habilidades no remo ergómetro, nunha xornada na que, quen sabe, poderán xurdir novos apaixonados dos deportes náuticos.